Todo listo para a entrevista a Alfonso Rueda aquí na Televisión de Galicia. Despois do telexornal serán ás 9:30. O presidente da Xunta responde no Ecuador da legislatura a preguntas sobre os principais temas da actualidade política, económica e industrial. O Papa celebra a esta hora a súa segunda vixilia en España. En Barcelona, rodeado de milleiros de fiéis, León XIV respondeu preguntas que lle fixeron os presentes e reflexionou sobre as súas inquedanzas. O acto mestura momentos de oración, música e cultura. O arquitecto a cargo da restauración do Hostal dos Reis Católicos defende que as tubaxes metálicas das gárgolas son a solución máis axeitada para evitar que a auga caia sobre a fachada. Fronte á polémica xerada, o arquitecto admite que como moito o cano poderíase recortar. Polo momento séguense estudando posibles alternativas. Boas noites, en menos de media hora comeza a entrevista que esta casa, a Televisión de Galicia, lle vai facer en directo o presidente da Xunta de Galicia, Gloria Varela. Sí, pasado o Ecuador da legislatura, Alfonso Rueda fará balance. Falará dun dos temas que máis preocupan os cidadáns, o da vivenda e tamén da sanidade. O presidente Rueda analizará a situación económica de Galicia nun momento en que proxectos industriais importantes, como da automobilística china SAIC, están a piques de chegar a Galicia. En menos de media hora podemos escoitalo aquí, na Televisión de Galicia. O presidente responde, entrevista Alfonso Rueda no Ecuador da legislatura para facer balance das medidas comprometidas ao inicio do mandato en materia económica aos servizos públicos. O xefe do goberno galego será preguntado tamén polos retos que restan para os próximos 2 anos, entre os que destaca a organización do Xacobeo 2027. Durante a entrevista abordaránse ademais cuestións sobre a actualidade política e proxectos industriais días despois de que a multinacional chinesa SAIC anunciara a súa intención de instalar en Ferrol-as Pontes as primeiras plantas de coches en Europa. As respostas a todas estas preguntas este martes a partir das 9:30 do serán na Televisión de Galicia. Alzo la mirada, alzo la mirada. León XIV continúa a súa visita a España. Hoxe en Cataluña. Nestes momentos, o Papa preside un acto multitudinario no Estadio Olímpico de Barcelona ante unhas 40.000 persoas. Enviado especial, Marcos Sueiro. Que tal, Pablo? Boa noite dende o Estadio Olímpico de Barcelona. Como dis, miles de mozos rezan e comparten agora mesmo vixilia neste Estadio Olímpico. É o primeiro acto masivo do Papa aquí en Cataluña. O sucesor do apóstolo Pedro volveu sorprender ao comezar a celebración en catalán. Montjuïc respondeu con xúbilo á chegada do Papa e non deixou de saudar os exitosos xestos de León XIV. Está previsto que durante esta noite xa o Papa volva a responder, está facendo de feito a preguntas a algúns dos mozos participantes. Según podemos avanzar, falará do compromiso cristián, da búsqueda interior e dos dereitos das persoas. A celebración moi emotiva está organizada en torno á adoración da cruz como prólogo á bendición da Sagrada Familia mañá. Vemos agora algún dos detalles. Barcelona agardaba. Voaba o Papa dende Madrid na mañá de martes. Estamos llegando a destino. As campás anunciaban na cidade a chegada de León XIV. Catedral de Barcelona. Prostrouse ante o Cristo de Lepanto. Conta algunha lenda que ten o corpo curvo de esquivar unha bala de canón. Catedral dedicada a la Santa Creu y que té como patrona Santa Eulalia. No le traduzco porque lo comprende. Muy bien. Cumpriría tamén ca liturxia das horas e volvería a falar da dignidade humana. Construir armonía y comunión, más allá de toda polarización. Renunciar a lo superfluo para construir sobre lo que es esencial y dura para siempre. Emprazaría despois a ir comer e logo verse pola tarde.
Viaxe do Papa León XIV a España. A Televisión de Galicia fai unha ampla cobertura especial dos últimos días de estadía do Papa en España. En Barcelona, co acto central da Santa Misa na Basílica da Sagrada Familia, coa bendición e inauguración da Torre de Xesucristo. Nas Illas Canarias, coa celebración da Santa Misa nas Palmas e Santa Cruz de Tenerife e o gran remate da súa visita coa cerimonia de despedida no aeroporto de Tenerife. O Papa visita España. Non perdas detalle coa Televisión de Galicia. Entramos de cheo na actualidade sobre política nacional, unha xornada máis marcada polos presuntos casos de corrupción. O xuíz do caso Plus Ultra pide autorización aos Estados Unidos para empregar as mensaxes de móvil que reflicten un achegamento a José Luis Rodríguez Zapatero. O maxistrado quere as conversas extraídas do teléfono de Rodolfo Reyes, exdirectivo e principal accionista de Plus Ultra. Segundo as mensaxes, foi Reyes quen propuxo buscar alternativas para o financiamento da compañía aérea e quen suxeriu acudir a Zapatero. Rematou unha audiencia provincial de Badaxoz o xuízo contra o irmán do presidente do goberno. David Sánchez non fixo uso do seu dereito, pero o que fora presidente da Deputación sí que falou. Miguel Ángel Gallardo defendeu a inocencia dos 11 acusados que se enfrontan a penas que van ata os 6 anos de cadea que se piden para David Sánchez. El juicio queda concluso para sentencias. Se levanta la sesión. 7 sesións de xuízo e 40 testemunhas para concluírse se creou un posto a medida do irmán do presidente do goberno como defenden as acusacións ou se finalmente non hai probas de irregularidades como aseguran as defensas e a Fiscalía. Todos los inculpados han obrado conforme a la legalidad. As defensas uníronse ás voces de varios dos 11 acusados neste proceso. Non quixo facer uso do seu dereito o irmán de Pedro Sánchez. Señor Sánchez Pérez Castejón, non vai decir nada, é su derecho. Pero sí o líder dos socialistas extremeños que defendeu a inocencia dos acusados. Reiterar mi inocencia y también de las personas que estamos en el banquillo y que la única culpabilidad que tienen es no tener las mismas ideas que la acusación popular. David Sánchez enfróntase a 6 anos de cadea e o que piden para él 6 das 7 acusacións populares por delitos de prevaricación e tráfico de influencias. O excomisario José Manuel Villarejo denuncia unha campaña na súa contra dende o Círculo de Leire 10. Faino despois de que a UCO apuntara reunións entre el e a suposta fontaneira do PSOE para negociar información a cambio de favores xudiciais. Villarejo, que hoxe declaraba no xuízo do caso Kitchen, asegura ser unha víctima da trama de Leire Díaz, pero non aclara se se reuniu ou non con ela, como apuntan os investigadores da Garda Civil. Que con mucho gusto, cuando el señor Pedral me pregunte, yo le voy a contestar todo eso. El dato objetivo es que durante todos estos años estas supuestas cloacas han ido contra mí. E ante a insistencia dos xornalistas, váyase a tomar por culo. A UCO tamén relaciona a Leire Díaz con Cristina Narbona. A presidenta do PSOE deberá declarar o 10 de xullo para explicar a súa relación coa exmilitante socialista. Máxima colaboración y lo que tiene que ver con el Partido Socialista desde esta mesa me van a permitir que me limite a respetar y que corresponde al Partido Socialista Obrero Español. Desde o Partido Popular falan dunha mentira máis por parte dos dirixentes socialistas. Hemos visto a Cristina Narbona decir que estaba completamente sorprendida y que apenas conocía a Leire. Han mentido a todo el mundo, se han reído de todos los españoles, se han reído de ustedes, periodistas que les preguntan, se han reído de sus afiliados, se han reído de sus socios. Ante isto, Muñoz insiste, decencia e eleccións. A corrupción centrou as preguntas na sesión de control ao goberno desta tarde no Senado. Os populares acusaron o ministro do Interior de mentir nas súas declaracións e de non cesar a directora da Garda Civil. Entre gritos de dimisión, Marlaska reiterou que nas reunións de González con Leire non se falou da trama que está sendo investigada. La directora de la Guardia Civil comparecerá, si no me equivoco, el próximo 16 en la Comisión de Interior del Senado, de esta Cámara, y en ese sentido podrán interrogar. En ninguna de esas reuniones, evidentemente, habló de la trama que está siendo objeto de investigación.
Mire, usted es incapaz de cesar a Mercedes González porque prefiere defender las cloacas antes que dar la cara por la Guardia Civil y por la UCO. Y usted es el ministro que cambia de versión según la investigación. Primero negó las reuniones, luego no me consta y ahora como le han pillado, ahora sí que sí existieron. O popular Alfonso Fernández Mañueco foi investido esta tarde presidente de Castela e León. É a súa terceira legislatura consecutiva. Mañueco conta co apoio de Vox, que entra no goberno e que pechou un acordo programático que defendeu este martes no Pleno das Cortes. Alfonso Fernández Mañueco dixo que a súa aplicación se fará con respecto á Constitución española. Os mozos de entre 18 e 30 anos poden beneficiarse a partir de xullo dos descontos no transporte para viaxar por España e por Europa. No bus os descontos chegan ao 90%, no tren o 50%. Viaxar por España en autobús ou en tren este verán ou mesmo percorrer Europa en Interrail será máis barato para os mozos e mozas de entre 18 e 30 anos con descontos de ata o 90% nos billetes. 90% en los servicios de autobús de transporte regular, de competencia estatal. 90% en los servicios ferroviarios de media distancia convencional y en los de ancho métrico. 50% de descuento en los servicios AVAN. 50% en los servicios comerciales de larga distancia y alta velocidad con un máximo de 30 euros por billete. É a cuarta edición deste programa Verano Joven do que xa se levan beneficiado máis de 4 millóns de persoas. Pois perfecto, porque agora mesmo está todo moi caro e para viaxar ben increíble. Agora que ven o verán e que todos queremos viaxar un pouco máis, pois agradecese bastante, non? Para unirse, os usuarios deben rexistrarse na web do Ministerio de Transportes e obter un código persoal que despois empregarán ao mercar os billetes. Normalmente non hai moitos cartos, entón canto máis axuda, pois mellor. E así tamén se pode viaxar. O transporte público é moi importante, aforramos en contaminación. En total, o Goberno destinará 130 millóns de euros para estas viaxes que poderán realizarse entre 1 de xullo e o 30 de setembro. A futura cidade deportiva do Celta en Mos vai collendo forma. Prevén que o próximo ano estean xa rematados o miniestadio e os campos de adestramento, tamén o edificio para impartir graos universitarios e formación profesional. Menos dun ano despois de colocar a primeira pedra, a cidade deportiva fouteza avanza segundo os prazos previstos. As primeiras instalacións do proxecto Celta 360 en inaugurarse serán o miniestadio para 4.000 espectadores e o edificio destinado a formación en saúde e deporte. Queremos llegar para la temporada 27-28 para que juegue aquí el Fortuna y as Celtas. 27-28 formación profesional, a guardería, escola infantil y los grados universitarios. Unhas instalacións que aspiran a ser referencia no impulso ao deporte e o seu impacto na economía e na sociedade, de aí que a Xunta, explica o presidente, o declarara proxecto de interese autonómico. Alfonso Rueda destaca o carácter académico da Fouteza. Os centros de educación na parte universitaria estén adscritos á Universidade de Vigo e despois tamén eses estudios emerxentes de formación profesional, esa revolución silenciosa que temos da formación profesional galega, tamén chegue eses novos nichos que teñen que ver co deporte, que teñen moitísima demanda. A cidade deportiva do Celta en Mos acollerá clínica, laboratorios de innovación, residencia para deportistas e hotel para visitantes. Os hospitais precisan 400 doazóns ao día para atender a demanda. Non se sorprendan se estes días os animan pola rúa a facerense doantes de sangue. Ponse en marcha unha campaña especial para aumentar as reservas de cara ao verán. Abrimos unha xanela a información internacional. Donald Trump acusa a Irán de derribar un helicóptero estadounidense e anuncia represalias. A través da súa rede social, Trump explicou que o aparello foi abatido onte cando sobrevoaba o Estreito de Hormuz. Os seus dous ocupantes lograron sobrevivir e xa foron rescatados. O presidente estadounidense asegura que o seu exército ten o deber de responder a este ataque. Máis asuntos deste martes. Escándalo en Silleda pola divulgación de imaxes falsas de mozos e mozas espidos creadas con intelixencia artificial. Demetrio Morenza.
Sí, o que pon de manifesto a vulnerabilidade a que nos atopamos diante da mala utilización da intelixencia artificial. De momento constan ata 8 denuncias presentadas aquí en Silleda, pero estamos a falar de posibles vítimas que poden ser dúcias. Mozas, casi todas elas, de aquí da zona de Silleda, tamén de Lalín, de Ourense e de outros puntos de España. O que fixo esta persoa foi apoderarse desas fotografías, desas persoas que tiñan nas súas redes sociais e logo, servíndose da intelixencia artificial, manipulounas e espiou eses corpos e trasladunas ás redes sociais. Hai un mozo que está a ser investigado nun primeiro momento porque dende seu teléfono foi onde se lanzaron esas fotografías manipuladas, pero il xa denunciara que lle fora roubado ese teléfono móvil e que il tamén era unha víctima desta situación. O vídeo circulou polas redes á velocidade da luz. Elas, todas mulleres, foron o coñecendo de casualidade. E a través da miña parexa, que lle mandou unha compañera de traballo, vin o vídeo no que salgo eu desnuda. A través da miña amiga pasoume que ven sendo unha captura de todo, das imágenes que fixo con todas nós. Un vídeo con fotos normais de vida cotiá que estaban no Instagram desas mulleres e que foron manipuladas por intelixencia artificial coas súas caras, pero con corpos espidos e erotizados. Na miña foto, por exemplo, que estas, as miñas normales das redes sociais, nesta teño unha camiseta e nesta estou desnuda. E en esta nótase, sabes que aí há, pero na outra... As denuncias superan por pouco a media dúcia, pero hai fotos de alo menos 30 mulleres. Silleda, de Lalín, creo que había algunha chica de Ourense, hai unha chica que está en Madrid. Miñas, por exemplo, fixo 2, pero de algunha chica fixo 4 ou así, con unhas imaxes superfortes. Unha barbaridade que apunta ao dono do móvil, a quen as publicou supostamente no seu estado de WhatsApp. El deféndese. Estaba no festival en Santiago, a rapaza chamou a un compañeiro e lle dixo que mira, que acababan de subir unhas fotos ao meu WhatsApp. Entonces decidín ir á Policía Nacional. Eu entendo o daño, claro, pero eu tamén teño que entender que é un móvil roubado, que eu non fun esa persona que subeu esas fotos. De ser certo, será unha vítima máis. Son os riscos da intelixencia artificial, unha realidade que ata agora vían case como ciencia ficción. Non estamos ante un debate no que estemos falando de ferramentas digitais sí ou non, sino que estamos falando dun debate sobre a dignidade das persoas. Os contidos sexuais por intelixencia artificial castiganse con ata 35 millóns de euros nos casos máis graves. A Policía Nacional de Lugo localizou 7 anos despois o presunto agresor sexual dunha nena. O sospeitoso está en Alemanha cumprindo condena por outros delitos. Pese a manexar varios nomes falsos, o seu ADN e as pegadas dactilares bastaron para identificalo cunha certeza do 100%. Todo comezou en 2019. Unha nena de 10 anos foi obxecto dunha agresión sexual presuntamente polo mozo da súa nai. Tras a denuncia, o home fuxiu. A policía só tiña restos do seu ADN e algunhas pegadas dactilares, pero non coincidían con ningunha das gardadas nas súas bases de datos. Ata que este ano reciben unha chamada desde Alemaña. Que nos indican que un perfil xenético pois coincide plenamente co perfil xenético obtido nesa inspección ocular. Esta persoa estaba detida por un delito de tráfico de drogas e homicidio. Para obter unha segunda confirmación, os axentes xermanos enviaron unha copia das pegadas dactilares do preso. Coinciden coas atopadas hai 7 anos na casa da nena. O home, de quen se cree que é albanés, movíase por Europa con nomes falsos, pero para o seu futuro penal iso é irrelevante. O ADN e as huellas son 100% fiables e corresponden a esta persoa e, polo tanto, pois, se pode condear a esta persoa por estes feitos. A cooperación internacional chegou xusto a tempo. O ano que ven a moza sería xa maior de idade e comezaría a correr o prazo para a prescrición do delito. Sétima xornada do xuízo polo caso de Joel Quispe. A quenda foi hoxe para axentes da policía que participaron na investigación, así como médicos forenses e tamén peritos. Patricia Vilar. Declararon que o autor confeso do crime non tiña as capacidades cognitivas alteradas o día do suceso e, ademais, tamén rexeitaron que conte cunha capacidade intelectual límite nin que existiran diagnósticos ou tratamentos previos nese sentido. Tamén declarou un axente da Policía Xudicial que relatou como o acusado acudiu nun primeiro momento á comisaría porque dixo que quería colaborar coa investigación. O que fixo foi exculparse e inculpar a unha terceira persoa, aínda que foi el o que acabou detido. O vídeo entregado por un cidadán que gravou a agresión, ademais dos relatos das testemuñas dos feitos, foron fundamentais para identificalo.
Grazas, Patricia. A Garda Civil busca desde as 5 desta tarde un condutor fugado tras bater contra outro turismo na Nacional 525 o seu paso polo concello de Coles. No accidente de tráfico resultaron feridas varias persoas que ocupaban o segundo vehículo implicado. Ningún reviste gravidade, malia que un deles quedou atrapado no interior e precisou axuda para sair do coche dos equipos de emerxencias que se desprazaron dende o Gués de Pereiro de Aguiar, Bombeiros do Carballiño e Protección Civil de Coles xunto á Garda Civil. O incendio dun vehículo causou alarma no barrio santiagués das Fontiñas. O motor comezou a arder de repente. No coche ía a conductora e o seu can, que puideron sair sen sufrir danos. Os bombeiros tiveron que intervir para extinguir as lapas. O coche quedou parcialmente queimado. E continúa interrompida por un incendio a circulación ferroviaria entre Ourense e Santiago pola vía convencional. O treito afectado é o que une Santa Cruz de Arrabaldo e Maside. O lume comezou a madrugada pasada en Punxín. Está estabilizado tras afectar unha superficie de 5 hectáreas. O que segue fora de control é o incendio declarado onte na localidade onubense de Villanueva. O lume, que xa queimou máis de 3.600 hectáreas, obrigou a cortar durante boa parte desta tarde a Estrada Nacional, á altura da localidade de Gibraleón. Hai 140 veciños desaloxados ante a proximidade das lapas. Fala por primeira vez da polémica das gárgolas o responsable da restauración do Hostal dos Reis Católicos. Fernando Cobos di que a inclusión das lanzas metálicas é a solución técnica máis eficaz e que menor dano causa o edificio. Así quedaron as gárgolas da polémica, unha polémica na que o responsable da restauración do hostal non quixo entrar ata agora. Di que froito dun plan feito por expertos e con rigor para protexer a fachada da evacuación das augas pluviais. La mejor solución de intervención en el patrimonio es siempre necesariamente la menos mala, es decir, la que menos daño hace. Por tanto, cuando la gente dice, no, vamos a ocultar las bajantes, ya, vamos a rasgar el edificio renacentista por 16 sitios para meter una bajante dentro del muro, ¿de verdad? ¿En serio? Di que unha solución reversible, recoñece que ante a polémica se están estudando alternativas, pero é tallante. De todas bastante malas. El problema es qué precio estás dispuesto a pagar por cambiar la solución. Dañar un monumento o permitir que el daño se produzca solo para que el daño te dé la razón no es ético. Decía Eugenio Dors que los experimentos hay que hacerlos con gaseosa, no con la fachada renacentista del edificio. E destaca que hai evidencias físicas da presenza deste tipo de solucións entre os séculos XVII e XIX. O presidente da Xunta xa está nas instalacións desta corporación para a entrevista que se emitirá en directo xusto ao remate deste telexornal Serán. Aquí vemos a Alfonso Rueda chegando á Televisión de Galicia, saudado pola directora xeral, tamén polo director dos informativos da Televisión de Galicia, desta corporación. Uns minutos, o xefe do goberno galego responderá a temas de actualidade política e económica, de servizos públicos e de retos como a vivenda e o Xacobeo 2027. A Xunta potencia no Brasil o modelo galego de atracción de talento a través das feiras de emprego. Faino co foco posto no retorno con traballo dos galegos no exterior. En Salvador de Bahía, o conselleiro de Emprego, Comercio, José González, destacou o éxito de afluencia a este tipo de feiras. Estes encontros poñen en contacto a colectividade galega no Brasil con empresas do noso país. Feiras deste tipo son un exemplo de como facer esa inmigración, esa integración non a través dos postos de traballo que propoñemos aquí das nosas empresas, pero non só eso, hai moita xente que está apostando por emprender en Galicia e estamos ofrecendo as diferentes oportunidades que temos a través dos nosos apoios ao emprendemento. Máis asuntos deste día. No santuario de Fátima que visitamos hoxe no barrio Ourensán do Couto hai un xardín que levan máis de 40 anos medrando grazas ao traballo voluntario e ás achegas dos veciños. Un espazo colaborativo que cambia con cada estación, pero onde nunca faltan as flores. Collímolos, tuvemos uns nísperos bárbaros, e bueno, aquí tamén temos as campanillas, temos esta e temos aquela que está moito máis bonita. No santuario de Fátima, no barrio Ourensán do Couto, Tito Vázquez encárgase do coidado dun xardín que naceu hai máis de 40 anos e que foi medrando pouco a pouco. E había uns ciprés e pinos,
Entonces había que podar. E logo acordamos de cortalos, sacalos de aí e empezar a poñer outras plantas. Por exemplo, as palmeras viñeron de Valencia, todas. E aquela grande que está ali veu nunha maleta. O 90% das que hai aquí planteinas eu. Co tempo, este espazo converteuse nun xardín compartido, con veciños que achegan plantas e levan esgallos para as súas casas. Eu estou aquí case todos os días, claro, cando é a época da poda, dices, aí esta gústame, pois vou espetar aquí outra pouca. Entonces vas poñendo como sitio hai, pois aquí prende unha. As margaridas que están aí na entrada tamén as baixaron daqui desta casa do lado. Este ano o xardín recuperou as calas, unha flor moi ligada á Virxe de Fátima. Cando salía en procesión, fai moitos anos, a carroza iba cuberta de calas, porque eran as flores que había nas hortas. Trouxeronme calas e aquí temos calas. Un xardín moi especial, con flor en todas as estacións, construídos en grandes deseños nin planificación, pero cheo de vida e de cuidado veciñal. Imos agora a coñecer a historia de Tati, unha galega nacida en Xeorxia que leva 7 anos xa vivindo en Lugo. Grazas aos vermes de seda ensina aos seus fillos que todo o mundo debe ter a posibilidade de transformarse. Imaginen ser de Xeorxia, ter que marchar do teu país con 5 fillos e buscar na Wikipedia unha cidade tranquila. Pois iso foi o que fixo fai 7 anos Tati Babucadia. O resultado que ofreceu a Wikipedia foi Lugo. Es una ciudad maravillosa con la muralla que me encanta y pues parecía que la ciudad tenía su espíritu. A vida foi ensinándolle leccións e agora é ela a que quere facelo cos seus fillos. Grazas aos vermes de seda, moi típicos no seu país, ensina a transformación na vida. De algo feo pode sair ata unha bolboreta. Cada año tenemos gusanitos, después mariposas y pues nos quedamos con huevitos y otro año otra vez. Yo creo que con esa transformación yo puedo explicar más cosas a mis hijos, más cosas, cómo vivimos, cómo podemos convertir de un bicho, raro a unas mariposas buenísimas. Agora prepara xa un libro para comenzar unha carreira no mundo da literatura e ten claro que o seu futuro pasa por Galicia, onde descubriu, con traballo, a hospitalidade das súas xentes. La verdad es que cuesta un poquito al principio, como con los georgianos también, pero después si tienes un amigo gallego, ya tienes un fogar más. De Xeorxia a Lugo, na procura dunha mellor vida, que sen dúbida atopou.